Ola, amigas e amigos, como ben sabedes, a temática do Salón do Libro deste ano é o humor, polo que quero propoñer unha idea para mesturar o medo coa risa. Todos temos medo de algo e a mellor forma de combatir ese medo é aprender a rirnos dele. Por iso vos propoño crear un quitamedos divertido como este. Primeiro vou vos mostrar os materiais que precisamos. Unha pinza, uns rotos de cores, unhas tesoiras, dous círculos de cartón, unha palliña e fíos de cores. Agora deixo-vos un vídeo de todo o proceso. Agora só nos falta poñerlle ao noso quitamedos o seu pelo. Haino que ir recortando hasta que quede do tamaño adecuado para ele. E listo, xa temos o noso quitamedos. Agora tendes que contar os vosos medos e prendelo na roupa para que cando teñades medo o poidades ver ou agarrar e recordar que rindo os medos desaparecen. Agora, a crear os vosos propios diseños adaptados aos vosos gustos e idades. Aquí tendes outros modelos. Tamén os podedes facer de cartón, como este tiburón ou este crocodilo. E para os máis pequeniños tamén poden facer un verme con plastilina. Espero que vos gustase. Ata a próxima!